non haxa máis público, pois dentro do ciclo que temos dedicado á arquitectura, investigacións en arquitectura, elaboracións de arquitectura, pois hoxe temos un invitado especial. Primeiro porque non é arquitecto, que normalmente este ciclo de arquitectura avisamos normalmente a arquitectos e historiadores, por suposto. Hoxe temos un historiador con nosotros, Santiago García Caramés, Santiago Rodríguez Caramés. Como vedes, un xoven investigador que leva tempo xa traballando sobre estes temas da arquitectura en Galicia, sobre todo a arquitectura contemporánea. Enterámonos deso porque fixo unha tese doctoral dirixida precisamente, que temos aquí o seu tutor, Jesús Ángel Sánchez García. Esa tese doctoral precisamente está ahora en proceso de publicación, pero é moi interesante porque é toda unha elaboración sobre a autoidentificación da arquitectura galega contemporánea e a súa autoconciencia que se toma en Galicia precisamente da arquitectura a partir dunhas datas concretas que el señala e cifra a partir da creación do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e tamén da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña. Coincide máis ou menos o tempo, un pouquinho antes o Colexio de Arquitectos. O Colexio de Arquitectos estaba unido ao de Asturias e León desde a súa creación no ano 1931. Nese período prodúcese a segregación dos galegos, precisamente do resto deste colexio de Asturias, León e Galicia, non? Bueno, pois ese proceso para Santiago, tamén para moitos de nós, pensamos que, bueno, é unha data importante porque a partir de aí, bueno, prodúcense unha serie de acontecimentos que son os que Santiago analiza na súa tese doctoral, moitas cousas, tratando de buscar precisamente as raíces, precisamente de onde procede toda esa preocupación pola autoidentificación da arquitectura, bueno, tratando de averiguar se realmente hai unha arquitectura que se identifique totalmente con Galicia, coa súa, en fin, algo que foi moi discutido, que é moi discutido e que seguirá sendo discutido sempre, porque hai unha arquitectura galega, non hai arquitectura que se fai en Galicia, bueno, os arquitectos que non son galegos que traballan en Galicia, en fin, é todo un proceso que dá lugar a debates, discusións e todo eso. Bueno, pois sobre estos temas precisamente son os traballos de investigación que ven facendo Santiago, a súa tesis doctoral concretamente, bueno, por eso o invitamos para que nos ilustrara precisamente sobre estes temas. Espero que hoxe nos aclare todo isto. Moitas gracias por vir. Bueno, moi boa tarde a todos e todas, con os que estamos en confianza. Bueno, é un verdadeiro placer, unha honra para min estar hoxe aquí na Real Academia Galega de Bellas Artes. Desde logo, un punto importante na miña carreira académica, poder estar aquí nesta institución de tanta importancia para este país. Por suposto, moitísimas gracias a Xosé Manuel Casabella por ter considerado para este ciclo, para abrir tamén o ciclo de arquitectura. Ademais, teño que dicir que Xosé Manuel vai estar presente neste relato, onde hai moitas polémicas, efectivamente, onde hai tamén opinións moi dispares, ás veces tamén bastante injustas. Eu vou facer simplemente un exercicio de hermenéutica, un pouco, pois, facendo unha síntese un pouco do que foron esas diferentes interpretacións
de como era a arquitectura galega, de cales son, digamos, esas características diferenciais, ou pola contra, pois, cal é o papel, non, que ocupa a arquitectura galega dentro da universalidade, non? Bueno, quero comezar de todos os xeitos un pouco facendo, pois, esas unha breve, digamos, unha breve viaxe, non, ata ese regionalismo, esa arquitectura regionalista histórica, non? Como situarnos, non, nese momento do xurdimento de Galicia como suxeito político nacional nos tempos das Irmandades a Fala. Xa o manifesto da primeira Asamblea Nacionalista de Lugo deixaba plena constancia de que a construción dese suxeito nacional non podría entenderse sen a construción dun dispositivo estético que a definise. Así, o dito manifesto chamaba proclamar a soberanía estética da nación galega, que se exercerá a sobor das construcións urbanas e rurais, ditándose unha lei que obriga os propietarios a axeitar o estilo das súas construcións, o estilo general de cada vida galega, e na expropiación de monumentos e paisaxes. Dito outro xeito, o proxecto político e cultural emancipador que promulgaban as Irmandades non se podía entender sen a defensa comprometida dos valores estéticos da nación que estaban a definir, e que ao longo dos seus anos terá os seus grandes e nesgados mitos na arquitectura popular, o románico, o barroco nos textos de Castelao, Otero Pedrario e outros. Así mesmo, esta soberanía estética erixíase como resposta paulatina a introdución de linguaxes de cariz cosmopolita que rachaba con esas esencias da estética das artes galegas, e de alguma maneira era ou xa adiantaba, digamos, un conflicto entre modernidade e tradición. Curiosamente, unha destas arquitecturas de raíz cosmopolita é un tipo de arquitectura valorado desde o noso tempo e mesmo moi defendida desde un punto de vista patrimonial, en canto que testemunho de migración, que normalmente nos indique a procedencia da riqueza naqueles casos máis controversiais. Non falamos da arquitectura indiana, que naquela altura era denominada arquitectura che por Castelao, a quen se atribúe este termo, ou por Otero Pedrario, que encontraba esta arquitectura abominable, un perigo para esa Arcadia ideal dos intelectuais da época, ese campo que era, nas súas palabras, a Galicia vital e o porvir da raza, amenazado por un xénero de construción cidadán incómodo, cursi e feo, mentres os vellos pazos se arruinan. A experiencia das viaxes alimentaba tamén as perspectivas dos galeguistas. Castelao, durante as súas viaxes de 1921, concretamente por Flandres, reparaba na arquitectura tradicional flamenga. Dicía, polas ruas atópanse moitas casas de estilo flamenco. Estas casas, tan útiles como as internacionais, son as que dan a cidades carácter ruralista que as fai soportables. Castelao fainos en moi poucas palabras unha radiografía de moitas das ideas chave deste pensamento estético galeguista, non só conferíndolle o obxectivo ruralista, a arquitectura tradicional urbana flamenga, senón tamén colocándoa novamente nesa loita ideolóxica dialéctica coa arquitectura internacional. Consciente tamén do crecente interese pola funcionalidade na arquitectura do seu tempo, nun esforzo case vitruviano, Castelao lembra a utilidade destas casas para além da súa firmeza ou da súa antigüidade. Pola banda de risco, en Alemanha, xa sabemos que esas viraxes que supón esa viaxe no seu pensamento, encontrouse de fronte coas experiencias renovadoras emanadas de Bauhaus, achando nelas un dioigo de cemento baixo da arquitectura babélica do que chama Mundo Novo, unha desconfianza pola liña horizontal vinculada á súa desafección polo marxismo, esa vinculación que había entre a arquitectura moderna e marxismo-esquerdismo. Con todo, sorprendentemente, Risco entendía que a arquitectura moderna era a evolución lóxica da propia arquitectura alemá, máis que, pola contra, a arquitectura galega non lle correspondía a este mesmo camiño, senón que tiña que buscar o seu propio neses estilos santificados do pasado.
Bueno, xa que estamos hoxe aquí na Academia, non podía esquecer a Rafael González Villar, non? E concretamente o seu proxecto para o arquivo, o Museo Provincial de Belas Artes, aquí unido á Igrexa de San Xurxo, e finalmente frustrado pola construcción do mercado de Sant Agostiño, uns aninhos despois. O regionalismo, onde González Villar estaba mediado pola introducción de linguaxes máis modernizadoras, como podía ser o Art Deco, pero tamén sabemos desa vinculación, desas sensibilidades tamén que tiña cara ao regionalismo. En unha conferencia de 1926 chamaba excitar a la práctica del regionalismo estilístico, a repugnar lo exótico, adaptándolo en caso necesario a las necesidades del país, pero nunca adaptándonos a él y confiando en que llegará el día en el que los principios artísticos triunfen para bien de Galicia, de la arquitectura y de la suprema belleza. A exposición iberoamericana foi a oportunidade de amosar as diferentes identidades dos países iberoamericanos e das diferentes rexións do Estado. Desta volta, desde unha posición de dependencia do réxime desposuídas do carácter emancipador que ese autor que lle otorgaban os galeguistas. Xa como for o pabillón galego deseñado por Miguel Durán Lóbriga Salgado, réplica tipolóxicamente a Casa do Cabildo, un dos grandes exemplos do barroco compostelano. É interesante ver tamén a recepción de Manuel Gómez Román tamén desde a óptica moderna, as relacións entre a obra a figura de Manuel Gómez Román e o desenvolvemento desa modernidade. Xeracionalmente, probablemente non lle correspondía participar desa modernidade. Ás veces as historiografías máis heroicas e máis teleolóxicas da modernidade tendían a darlle unha importancia menor a estes arquitectos que non se atreveron ou que non deron ese paso cara a modernidade. Ao final, tamén temos que entender que Gómez Román, para além da súa visión como arquitecto, era tamén unha persoa profundamente comprometida coa causa galeguista. Fora secretario do Partido Galeguista, membro dos seminarios dos galegos, foi académico da Real Academia Galega, de maneira que esta dimensión política e as súas preferencias estilísticas danse a man nunha arquitectura que, como nos seus debuxos, en que poderíamos falar tamén de moitas obras urbanas construídas, amosaban esa preferencia por aqueles períodos de esplendor da arte galega como barroco. E non é man que o seu coñecemento profundo da arquitectura e a dimensión cultural expresase tamén unha gran admiración entre algúns dos mestres da modernidade galega, como podía ser Alejandro de la Sota, quen denominaba a Gómez Román o inventor da arquitectura galega contemporánea, nun texto, ademais, onde lle dedica unhas palabras de moita admiración e de moito cariño a figura do que era, consideraba ele un mestre para sí. Quero continuar con algunhas ideas sobre Gómez Román da xente da súa época, porque, ainda que están moi centradas nesta glorificación dunha arquitectura de corte regionalista que irá aos poucos perdendo o seu sentido, son visións que sinalan algunhas cuestións que veremos de seguido no contexto das décadas seguintes. Un texto de Xoán Ledo, que Xoán Ledo dedica a Gómez Román na revista Dial, logo do pasamento de Gómez Román, aparecen dúas críticas á arquitectura moderna que volverán décadas despois. En primeiro lugar, afirma que o acto de construir debe satisfacer as necesidades humanas e contar coas realidades concretas, a disponibilidade dos materiais, as imposicións topográficas e climáticas. E di o autor, o sol de Chandigarh ou de Brasilia non permitirían as galerías da Coruña, pero non se pode caer en afirmacións extremosas como a de que as escadas exteriores son prototipo de países enxoitos e soleados, afirmación axiña desmentida polos patíns da nosa terra. Esta concepción de adaptación ás condicións ambientais, que ten bastante decimonónicas, estaba presente no pensamento de arquitectos como
moi de David, moi de Genius Loki, de Polgeist, moi determinista, moi socialista tamén, non estarán presentes, como digo, unha ou de outra forma, non é maior ou menor intensidade, no discurso arquitectónico de finais do século XX, unha vez a crise do movimento moderno chame a buscar vías de expresión máis radicadas na cultura local. Ao mesmo tempo, o enfoque de Xoán Ledo está influído tamén pola recepción do pensamento existencialista. Non se trata de rexeitar a modernidade, que o propio Gómez Román entendía que esa modernidade despertaba o sentido crítico, pero que non se manifestara correctamente no medio galego, senón que o que se critica é a noción da tábula rasa da modernidade, de non construir tendo en conta o lugar. No seu intento de reconciliarse coa arquitectura do seu tempo, Ledo botará man dunha fonte tamén da que beberá, como veremos de seguido, Kenneth Frampton ou mesmo algún arquitecto galego. Falo de Heidegger, falo do seu concepto de habitar, dese famoso discurso do ano 51, que veremos que tamén será tomado despois por Frampton como esa estrategia, esa formulación teórica a partir da que se crea a arquitectura deste lugar concreto. Bueno, xa como adiantaba Xosé Manuel, xa no contexto que nos atinxe hoxe, en 1973 nacen dúas institucións chave, o Colexio de Arquitectos de Galicia e a Escola Técnica Superior de Arquitectura. Ata 2 anos despois non comezarán as clases, pero estamos xa neste momento en que aparecen dúas institucións xa radicadas no propio país e que estaban chamadas a colocar as problemáticas concretas do país no centro dos debates, da formación e do que facer dos arquitectos, o que sen dúbida contribuiu a unha maior autorreflexión, un maior autocoñecemento da arquitectura galega. Uns anos antes disto celebrábase o cuarto seminario sindical de deseño industrial no Castro de Semoedo, un encontro cunha presenza moi importante de arquitectos, entre eles recoñecerán a esquerda o propio Xosé Manuel, e que unha presenza de arquitectos ademais que se haberá manter nos anos seguintes nas diferentes actividades do Laboratorio de Formas, con Isaac Díaz Pardo, con Luis Seoane. Neste seminario abordouse a necesidade de pensar todos os campos do deseño desde a cultura local. Andrés Fernández Albalat, como xa traballou tamén Antonio Río na súa tese, pronunciou unha conferencia que sintonizaba con esas incipientes, ou non tan incipientes, mas que cobraron un maior protagonismo a partir de agora, interpretacións da arquitectura contemporánea desde unha óptica descentralizada, inflexionada no contexto, como o novo regionalismo que promulgaba xa desde finais dos 40 Gideon. Esta arquitectura regional a nivel do noso tempo, como denominaba Albalat, sen dúbida adianta cuestións centrais do debate inmediato: a converxencia entre a nova universalidade e a localización concreta da arquitectura, a integración ética da arquitectura popular e a introdución de elementos regionais sin mixtificaciones ni alardes escenográficos, la dimensión de una arquitectura habitable donde la síntesis de lo útil y lo bello alcance su plena vigencia y validez. Algo que veremos nas lógicas mediáticas da arquitectura circular, unha cuestión que acontecerá bastante de cotidiano. Bueno, en 1971 aparece na revista Hogar e Arquitectura un texto iniciático para a historiografía da arquitectura galega deste período en que Miguel Ángel Badello dá conta do que achaba un panorama moi excitante da nova arquitectura galega, tanto por parte dos arquitectos pioneiros, como nos denomina, serían Xosé Barbón Vigo e Fernández Albalat aquí na Coruña, como tamén de arquitectos novos que acaban de comezar a súa
andaina profesional, como César Portela, Manolo Gallego, Gaspar Campos, Javier Suances, Rafael Baltar, José Antonio Bartolomé. E ese texto interesa porque non eran moi habituais as visións da arquitectura galega desde fora, e moito menos visións que fixesen tanto fincapé nunha idea da galeguidade na arquitectura. O sea, é un texto en que, digamos, Valdellou articula unha poética alrededor da idea dunha arquitectura cun pouso de galeguidade. De feito, como case toda descoberta onírica, é unha especie de mística na recepción de Valdellou desta arquitectura galega. Eu vou me deter lendo un pequeno fragmento deste artigo para ver un pouco este misticismo que lle dá Valdellou. La arquitectura en Galicia fue realizada por el pueblo ocultamente. La sabiduría de la necesidad, la adecuación al paisaje, el color, la carga de significados, impregna cada piedra utilizada de la cultura más profunda, guardada y transmitida, vivida, generación tras generación. Así se simplificó la arquitectura deliberadamente, sabiamente, pues todos gozaban de participación. La arquitectura gallega, incluso de catedrales, es una arquitectura popular. El pueblo trazó los senderos, las rinconeras, los accesos, las escaleras, los desniveles, los parapetos y tantas cosas que forman el paisaje arquitectónico, sin caprichos, voluntariamente, como unidad de criterio superior a los estilos pasajeros. Podría hablarse de la esencia del estilo gallego, como hizo Worringer con el gótico. Ese galleguismo arquitectónico, sutilísimo siempre y elemental, con frecuencia está en Santiago, en cualquier parte, en Santiago en cualquier parte, la arquitectura espontánea sin arquitectos, en el barroco, en la arquitectura de arquitectos voluntariamente anónimos y por ello más cultos. Nuevamente unha concepción, non creo que intencionada, senón probablemente literaria, unha concepción moi decimonónica, de asumir que a arquitectura galega, superando tamén a fronteira entre o culto e o popular, está impregnada dunha esencia do estilo galego, xa feito de falar de estilo relevante, que está presente tamén na arquitectura contemporánea, unha esencia, digamos, que de alguma maneira determina esa arquitectura producida aquí. Vimos tamén que esa esencia do estilo galego está determinada pola vontade de anonimato, é dicir, a ética, a expresión lacónica, sen estridencias, sen grandilocuencias, e a sutileza, unha artesanía, como el di, extraordinaria, a relación coa contorna, os ritmos espaciais, todo supeditado á unidade da obra. Esta concepción subxace tamén en arquitectos foráneos como obra galega. O asturiano Joaquín Vaquero Palacios, nunha carta, falaba da descoberta que fora Santiago cando proxectou o mercado de abastos, nunha concepción que tentaba misturar tamén un edificio tamén que intenta mesturar esa funcionalidade coa monumentalidade propia da cidade. En esa carta comentaba algo que nos lembra tamén o que acabamos de ler sobre o tema de Valdellou. Cualquiera que fuera la arquitectura de Santiago, medida, disparatada, monumental o de pequeña dimensión, siempre tiene un valor de arquitectura popular, llena de intimidad, de calor humano, algo entrañable, acogedor, cualidades ausentes, no pocas veces, en la arquitectura monumental. Pola súa banda, Julio Canolaso recollía esta idea dunha continuidade da galeguidade da arquitectura que debía ser asumida tamén na contemporaneidade, máis rexeitando un regionalismo priorístico forzado que tende a rematar en caricatura. Dicíanos: en Galicia, a paisaxe, a luz, a pedra, a unidade do ambiente, así como os lidos, o fume da leña, o musgo, a erva fresca, vanche invadindo suavemente, predispoñendo o teu ánimo. A rocha, o duro granito, danlle unidade a grande arquitectura galega a través do tempo e dos sucesivos estilos. E o románico, o gótico, o renacentista, o barroco, o neoclásico, unifícanse polo emprego da pedra e a pátina do tempo. Hai outra arquitectura rural máis humilde de laxes de pedra ou de madeira, fundida na paisaxe, pero a natureza está sempre presente, non? O sea, dicir, un pouco esta idea case das invariantes, non? Unha serie de conceptos que parece que son
propios, non? Da cal non pode escapar a arquitectura galega ao longo da súa historia, non? Que son visións, ao final, tamén visións bastante esencialistas, non? Estas interpretacións eran tamén replicadas no propio contexto galego, cando Carlos Almuiña e Xosé Lois Martínez escriben a entrada de arquitectura na gran enciclopedia galega, tentaban facer unha especie de estado da cuestión da arquitectura galega contemporánea e ter en conta que neste momento, en 1974, prácticamente non se abordara a arquitectura máis recente e articulaban o seu discurso sobre o desenvolvemento da modernidade arquitectónica galega desde unha dialéctica entre, por un lado, a vontade de enlazar unha tradición riquísima no aspecto arquitectónico e, de outra banda, adhesión aos sucesivos movimentos das vanguardas que as vanguardas artísticas impulsaban desde os demais países europeos. De maneira que os diferentes arquitectos do século XX estaban marcados polo achegamento a unha ou outra realidade. Iso tamén, o propio Almuiña, tamén outra destas primeiras contribucións fundamentais á historiografía da arquitectura, o catálogo da exposición Rafael González Villar e a súa época, di que a tradición adquire para nos un senso dialéctico de síntese do pasado, mesmo máis achegado nos, o cal, por súa vez, vai se transformar nunha das hipóteses coas cales teremos que traballar de aquí para adiante. Desta maneira, podemos interpretar historiográficamente os anos 70, sempre cos nesgos e as omisións de calquera interpretación, como a consolidación dese constante descontraste, dese diálogo entre tradición e modernidade, algo que, por exemplo, Fernando Gresar Quiroga explicaba utilizando o exemplo da casa de vidro e da casa de pedra de Franco Purini. Estas sensibilidades e marcos discursivos estarán moi presentes no amplo abano de actividades que organizarán a vida profesional dos 70 en adiante, da reflexión sobre a cidade histórica en seminarios tan fundamentais como o Seminario Internacional de Arquitectura en Compostela do 76, dirixido polo italiano Aldo Rossi, un arquitecto tamén con gran vinculación do galego, até xornadas como as alternativas periféricas ao movimento moderno, que precisamente quería colocar o foco sobre esas periferias creativas que, como Galiza, eran tradicionalmente omitidas dos grandes discursos e canons. Neste punto é preciso facer un inciso sobre unha das vertentes teóricas, non sei se máis influentes, mas desde logo máis debatidas, polémicas educadas nos 80 e 90, sobre estas conciliacións entre a modernidade e a cultura local, e o regionalismo crítico que pretendía non só dar unha resposta ao clima de desafección xerado pola crise do movimento moderno nos 60, senón tamén buscar unha terceira vía contraria á posmodernidade que viña precisamente encher o baleiro que deixara o movimento moderno e que desde a óptica deste regionalismo crítico utilizaba a cultura regional como un recurso formal, escenográfico, non desposuído do seu componente singular, non primitivo. Aínda que a interpretación de Frankton foi a máis descoñecida, habitualmente omítese que o termo fora acuñado por Alexander Zonis e Jan Lefebvre en un artigo sobre a arquitectura do arquitecto grego Dimitris Pikionis, que teñen ali a man esquerda. Para Zonis e Lefebvre, a práctica do regionalismo crítico debíase afastar tanto da concepción da modernidade como tabula rasa, que xa comentábamos anteriormente, como das estridencias escenográficas propias da arquitectura posmoderna, algo que simbolizaban coa metáfora da grella, un símbolo do rigor compositivo da modernidade, a que non renuncian, e o sendeiro, o vieiro, dice a topografía, a inflexión nela, o percorrido a través desa topografía. E, por tanto, para eles as formas regionais poden aparecer para definir ou caracterizar a cultura regional
máis dun modo discreto, sen caer no pastiche, non? Ou sen caer neses regionalismos non de carácter máis formalista que podíamos ver en décadas anteriores. Como digo, Kenneth Frampton foi o que lle deu unha maior difusión ao concepto, tentando definir este regionalismo crítico como unha práctica caracterizada pola mediación, unha mediación moi marcada no lugar, en liña co concepto do habitar de Heidegger, da adaptación á topografía, da superación dialéctica entre cultura e natureza, a integración das condicións ambientais, do clima, da luz, e dos aspectos máis sensoriais e ápticos no proxecto arquitectónico. Dito de outra maneira, o regionalismo crítico é unha visión do regionalismo arquitectónico moi diferente as que xa víamos no XIX, na primeira metade do XX, e que tentan dialogar coa evolución lógica da arquitectura moderna. Pensen que son autores que seguen a Escola de Frankfurt, que beben da crítica á modernidade, o mito do progreso, máis reservando a súa esperanza nos seus aspectos máis emancipadores do proxecto da modernidade, os valores, o progreso da técnica, da mellora da vida, algo que Habermas, naquela altura, definía como proxecto completo da modernidade. Estes teóricos prestarán moita atención ao contexto español, pensa que recén inaugurada o novo período autonómico democrático baixo o modelo dos estados e autonomías con certa descentralización, España ofrecía unha disparidade de experiencias periféricas que encaixaba perfectamente nos marcos do regionalismo crítico. A isto uniuse tamén o propio interese que existía en España desta corrente. Desta maneira, no outono de 1985 celebrouse en Sevilla o Congreso do Regionalismo Arquitectónico e Políticas Autonómicas, que contou precisamente coa presencia de Zonis, de Lefebvre e de Frampton, e que cuxas actas foron publicadas nese especial da revista Monografías da Casa Editorial Arquitectura Viva, dirixida por Luis Fernández Galeano, que ademais era unha das persoas máis interesadas tamén neste debate, e que tamén logo tamén prestará bastante interese a arquitectura que se está a realizar en Galicia. De feito, tamén a partir destas sinerxías entre a xente interesada no regionalismo crítico, sairá tamén ese gran congreso que se celebra no ano 90 en Pomona, California, un pouco digamos, o gran escaparate do regionalismo crítico no debate internacional. Como digo, esta atención dos autores o caso español tamén debuxan unha consideración de diferentes experiencias, digamos, nas diferentes identidades dos territorios históricos, das nacionalidades históricas. Frampton tamén, por exemplo, sempre se refire a como a cuestión deses colexios, desa aparición da bifurcación dos vellos colexios e a súa división noutros, tamén mellorou esa promoción dese sentimento de identidade regional. E Zonis e Lefebvre, concretamente, van encontrar en Galicia unha das realidades territoriais máis interesantes para o seu regionalismo crítico, moi aplicada, moi replicada en moitos dos seus textos. Dinos, en Galicia se encontra este punto de vista crítico. Galicia parece ser uno de los patrimonios del diseño más ricos y coherentes del mundo, en edificios y ciudades. Durante los siglos, los tipos edificatorios y los sistemas constructivos han evolucionado metódicamente y con el mayor rigor. Elementos del lenguaje de la costa atlántica se unaron con las tradiciones continentales, originando una notable síntesis regional. Nos diferentes textos que teñen xa non só este congreso do 85, senón textos van estar abordando a cuestión galega ao longo da súa trayectoria. Falan sobre as casas de Gallego, de César Portela,
falan tamén, pois, por exemplo, das vivendas que deseñaron Campos e Portela para a comunidade xitana en Campañón, non? Falan dese lavadoiro que tamén deseña Pascuala Campos en Combarro, non? E que aquí un pouco un exemplo que explica cal é a posición destes autores con relación ao formalismo, non? É dicir, un lavadoiro, non, que les vinculan directamente coa forma do hórreo, pero tamén do templo clásico, non? Como un acto de banalización, non? Do que son os traballos reproductivos do día a día, e que, en calquer caso, segue un pouco esa lógica da desfamiliarización, que é un termo que le escollen dos formalistas rusos, non? É dicir, utilizar as formas, non? Dunha maneira que poden ser recoñecidas, pero dunha forma extraña, non a priorística, non é que repliquen, reinterpreten un hórreo tradicional, senón que, de alguma maneira, con esa desfamiliarización, as formas poden ser recoñecidas con certa extrañeza, non? Ou, por exemplo, tamén citaban ese uso das pastas, non? Na obra de Xosé Barbó. As pastas son estes bloques, non, monolíticos de pedra que Xosé Barbó utilizaba nas fachadas, non? Para aparellamento, tamén para ventilación. Era tamén un elemento que xerou certa polémica no texto que víamos anteriormente de Miguel Ángel Valdellou. Valdellou criticaba ese uso, non, das pastas, no sentido de que unha vez que pensen que, claro, son os típicos postes, non, que se utilizan para pechar as leiras, non, para suxitar os emparrados, pero que neste caso non teñen ningún tipo de función sustentante, non? Iso era un pouco que criticaba Miguel Ángel Valdellou, pero que era un elemento que encontraban Zonis Lefebvre moi interesante na obra de Xosé Barbó, que nunca fai referencia, ninguna referencia concreta a Galicia e Kenneth Frampton, por lo menos que coñece, que xa son moitos textos, sempre me quedará alguna cousa, pero bueno, xa son moitos textos, polo de agora non encontrei ninguna referencia, e ainda así, ainda que non faga unha referencia directa, non, ao caso galego, foi o máis coñecido aquí, o máis citado, o máis referenciado, non? Como xa dicía, moitas veces omítese que o concepto non acuña el, senón que era Zonis Lefebvre. Algo que, sen dúbida, tamén contribuiu ao feito de que a revista Obradoiro reproducise un dos seus textos no ano 84, non? Que ademais vai ser, sempre que haxa unha cita, non, unha publicación, o racionalismo crítico, a maior parte das veces este texto que se cita, o que tamén ás veces axuda, contribui a un malentendemento de algunhas ideas, non? Ou unha falta de actualización, porque ao final foi un debate tamén que se prolongou durante os seguintes anos, e en textos, non, que vai sacando en revistas como pode ser a italiana Domus, non? Vai matizando alguna desas ideas, non? En calquera caso, parece, non, que existía un interese por reproducir textos, non, que abordasen esta cuestión do regional. Temos tamén outro texto de Buchanan sobre a cuestión do kitsch, non, entendendo precisamente o kitsch como entendía o regionalismo crítico como unha apropiación, non, dos elementos da cultura regional, máis que unha arquitectura que utiliza eses elementos, non, para responder ás necesidades funcionais espirituais da arquitectura dun lugar, non? Nesta lógica, bueno, de grandes teóricos, historiadores internacionais, non, que prestan atención a Galicia e que lle dan esa componente tamén de singularidade. Cabe citar tamén rapidamente a William Curtis, o libro de William Curtis, que é unha das grandes historias da arquitectura do século XX, e que dedica unhas liñas tamén á arquitectura galega, non, un pouco as obras de Manolo Gallego, de César Portela, incluso as obras de Siza en Compostela, non, un pouco tamén vinculando toda esa obra
a frialdade do granito, da luz atlántica, non? Sempre un pouco con ese misticismo, non? Que sempre se lle dá, non? Como digo, o regionalismo crítico foi bastante coñecido, con maiores adeptos, con xente que non estaba de acordo, con xente que directamente profesaba ese interese, non? É bastante citado, mas algo que podo acreditar despois de moitos anos validando revistas e publicacións variadas, mas vou citar dous exemplos. Un deles un texto de Xan Casabella na revista Luces, que onde intenta definir un pouco os ecos, non, que estaban a ter as principais tendencias internacionais dese momento na arquitectura galega, non? A arquitectura postmoderna, a arquitectura high-tech, o de constructivismo, non? E o regionalismo crítico que indicaba, non, que o que conta en Galicia con máis simpatizantes se ven con unhas interpretacións persoais en cada caso, non? Un pouco, pois, porque ao final tamén unha das lógicas tamén importantes do regionalismo crítico non entendelo tanto como unha tendencia como tal, un estilo como tal, senón máis ben unha forma, non, de categorizar a arquitectura, de analizar esa arquitectura, non, e de prestar atención sobre todo ás concrecións, non, desa arquitectura na arquitectura moderna nas periferias, non? Que un pouco a intención que tiñan os seus teóricos, non tanto de crear, non, un termo coa lógica dun estilo. En relación con isto, Xan Casabella entendía que había unhas condicións, non, para que se dese esta circunstancia, esta difusión do regionalismo crítico, como a rica tradición popular, os estudos, non, que se estaban a publicar, o escaso desenvolvemento territorial, pois que tamén non nos vai dar tempo entrar nisso, pero tamén sería interesante, a proliferación dos encargos de vivenda unifamiliar, que tamén permitía esa representación das tipoloxías, e pues esa tradición moderna, non, que se formou o corpo docente da Escola de Arquitectura. Outro texto, que a verdade é mal escaneado, pero bueno, mellor poñerlo que non deixalo sen poñer, unha entrevista tamén na revista Luces de Luis Rey Núñez a César Portela, en que lle pregunta precisamente polo regionalismo crítico nestes anos, nunha entrevista que lle fan na televisión ou nunha presentación que fan en un congreso ou en un artigo dunha revista. Son moitísimas as alusións, non, a César Portela como un dos grandes representantes do regionalismo crítico en Galicia, non? E, bueno, vou ler un poquinho a opinión, non, de César, que ten un pouco esas cuestións onde César estaba moi de acordo co regionalismo crítico, pero ten como eses matices, non, que creo que non se acaban de entender nese momento, non? Dicía, o regionalismo crítico que menciona é, como outros ismos, unha etiqueta que pretende denominar un estilo ou unha forma de facer, dado que máis ben o segundo. Neste caso, refirse a unha corrente relativamente recente que pretende, por unha parte, superar dogmas e prexuizos sen deixarse arrastrar pola inercia do mercado e do poder, que tratan de unificar e uniformar o mundo e que pretenden, por outra banda, superar o internacionalismo e o provincialismo, creando unha nova cultura arquitectónica en todos e cada un dos países, apoiada firmemente nas súas raíces antropolóxicas. Unha nación onde goza dunha certa importancia de Galicia, porque non en vano foi aquí un dos primeiros puntos onde se manifestou esa tendencia que poderíamos chamar mellor nacionalista crítica, non? Tamén xa hai esa dimensión máis ideolóxica, non? Cabe dicir que o feito de que sexa regionalismo no nacionalismo crítico é unha cuestión que non ten que ver co concepto, non, que se lle dá na teoría política, senón que é unha forma de categorización territorial, non ten esas connotacións políticas, non? De feito, é unha cousa que Tonís Lefebvre sempre matizaba, non? Que o regionalismo crítico é unha ferramenta que nos serve para identificar, non? Para analizar movimentos sen que necesariamente estean relacionados con procesos de emancipación nacional, non?
Outra das persoas máis interesadas no regionalismo crítico foi Iago Seara, tamén moi enfocado na definición dunhas poéticas propias para esa arquitectura galega contemporánea, partindo tamén da reconciliación co movimento moderno, que para Seara un bloque que está encadeado coa tradición anterior. Dicir, el entende que a arquitectura contemporánea debe reconciliarse con esa arquitectura do movimento moderno, pero con esa inflexión local. E ela acuñou un termo que o de nacionalidade espacial, unha idea dunha arquitectura racional, unha racionalidade que reside no popular, que se desenvolve nese contexto favorable da autonomía, desde o punto de vista do feito diferencial, que se reflicte na técnica, na artesanía, na compresión do lugar, como síntese da historia das formas e dos contidos da relación entre seres humanos e espazo, e a topografía cultural. Comparte co regionalismo crítico esa posición de arriesgar, de retagar, de situarnos nunha posición de retagar no avance do progreso que nos permita dialogar co anterior dunha forma máis pousada e crítica. Dicíanos, cando falamos da cultura regional, non hai que entender como algo herdado e incuestionable, senón como algo en tensión cos imperativos económicos e cos actuais recursos materiais e espirituais. Neste punto, compre deternos nunha idea de Iago Seara en relación coa nacionalidade espacial. Entender isto como lugar de encontro entre unha tradición propia, atlántica, e os influxos exteriores dunha tradición que, desde o clasicismo, a propia modernidade, estaba vinculada ao mundo mediterráneo. A vinculación dos mestres modernos co mundo mediterráneo era moi habitual. No caso galego, moitas as alusións a ese fracaso da modernidade ou esa introducción máis problemática no país, precisamente por esa vocación moito máis mediterránea, moito máis de cubertas planas, nun país que é húmido, que é chuvioso, e que esta dicotomía, esta tensión entre o Atlántico e o Mediterráneo está tamén bastante presente no debate deste momento. Todo isto, este dialogismo, esta dicotomía entre o Mediterráneo e o Atlántico, que xa é sinalada por Risco, cando falaba da Atlántida, o que se expresaba no concepto de saudade en Ramón Piñeiro, dicir, a saudade como esa dimensión ontolóxica que se expresa na paisaxe, na intimidade, na construción do ser individual e colectivo galego. Interésame aquí traer o fiar o adaptismo coa saudade, xa que Ramón Piñeiro era o traductor galego de Heidegger e o gran exponente desa filosofía existencialista en Galiza. Xa falamos anteriormente de Frampton, a lectura de Heidegger, mas a partir tamén das experiencias nos 70, das reflexións do círculo de investigacións e estudos sociais, as análises territoriais que realizaban, a finais dos 80 celebrase un seminario sobre precisamente se construir, habitar, pensar de Heidegger, onde precisamente se fala ou se toma o regionalismo crítico pola súa vinculación ao pensamento de Heidegger como un elemento de interese para análise dos problemas digamos, os problemas territoriais do país galego, ademais vinculando de César Portela, Xosé Barbón coa práctica dese regionalismo crítico. Digamos que para Portela estaba moi incómodo a etiqueta do regionalismo crítico. Barbós si que era máis reacio, máis, digamos, a etiqueta da arquitectura regionalista, pero, en calquer caso, vemos tamén como había eses referentes compartidos entre o regionalismo crítico, entre o
xente como a César Portela, con Xosé Barbo na súa lectura sobre Heidegger. Volvendo ao diálogo entre Mediterráneo e Atlántico, hai tamén unha noción que é interesante neste sentido, que é a arquitectura do fume de Iago Bonet. Iago Bonet define a arquitectura do fume, digamos, fai un relato da evolución da arquitectura occidental, doméstica, atlántica, como digamos, como esa arquitectura atlántica evolucionou a partir dun espazo central, o espazo do fume, que no seu momento tiña un componente para aquecer ou para desinfectar as casas, tamén de lugar de encontro, e de como iso foi unha constante ao longo da historia da arquitectura atlántica. E no final do seu ensaio fala sobre como ese espazo do humo, esa arquitectura do fume, se foi mesturando no século XX con esa modernidade, con esa arquitectura moderna que bebía máis do mundo mediterráneo e que converxía na contemporaneidade, por exemplo, na arquitectura de César Portela, nas súas casas. Esta cuestión do atlantismo está tamén presente no ollo de arquitectos foráneos como Aldo Rossi, nos seus cuaderni Azzurri, esos libros de notas que tiña el, na biografía científica, na autobiografía científica, e en textos como este da revista V, en que nos di que he pensado tamén que unha relación con Galicia en realidad é sempre singular. Conozco muchos países, incluso más bellos, pero nunca he visto una tierra con tanto misterio. Tal vez solo Cerdeña, con su mistura de mar, naturaleza rocosa y cultura megalítica. Es decir, bueno, pues en todos estes arquitectos, pues esa cuestión do Atlántico está sempre moi presente. Sabíamos a esencia do estilo galego, o galeguismo arquitectónico mandillou, a nacionalidade espacial Iago Seara, dicir, ese interese por crear categorizacións da arquitectura galega en función da súa adscripción a unha galeguidade, a unha expresión xenuína galega, que ao final non deixa de ser tamén unha categorización interesada, subxectiva, moitas veces nesgada. Xan Casabella, por exemplo, discutía o termo de idea de Iago Seara da nacionalidade espacial, e ele entendía que, por exemplo, a arquitectura galega sería aquela realizada en Galiza tanto por arquitectos galegos como por arquitectos que estean familiarizados co seu medio. Claro, se entende por familiarizados co seu medio. Neste sentido, por exemplo, dicía que un exemplo un arquitecto que casi non ten presenza aquí en Galicia como Campo Baeza, con esa casa do Concello de Fene, non entraría dentro desa categorización de arquitectura galega. Hubo moito debate nestes anos entre aqueles que defendían esa lectura da arquitectura, digamos, popular, da arquitectura vernácula, dos que simplemente falaban dunha ollada particular ao contexto universal, ou directamente aquelas persoas que dicían que directamente non se debía, digamos, valorar a arquitectura ou chamar a arquitectura galega que unha arquitectura sexe máis ou menos galega pola súa adhesión a estes principios. Para voltar, podese falar de arquitectura galega en relación coa arquitectura popular, en tanto que establece unha vinculación entre a poboación e o medio, onde se extraía o que lle era necesario para satisfacer as súas demandas físicas e espirituais. Coa industrialización, evidentemente, todo este mundo desaparecía, producíndose así unha converxencia con elementos foráneos. Tamén se refería
a todo este regionalismo regresivo, banal, non propio da posmodernidade, que tenemos agora seguido algún exemplo, pero isto de levantar esta concepción de que a galeguidade pode residir naquelas arquitecturas que están moito máis relacionadas co seu medio, cos formas de vida dese medio, axúdanos tamén a retomar esta idea entre a modernidade e a tradición, xa que moitas veces a arquitectura popular vai ser entendida como unha arquitectura racional, que comparte coa arquitectura contemporánea esa racionalidade, ese axuste ás súas funcións e as necesidades básicas. Se abordamos a Pedro de Llano, que tamén denunciaba as perigosas actitudes dos amantes do pasado e do raquitismo cultural, de ver o ideal arquitectónico na galería tradicional, o balcón de ferro, os torneados balaustres de madeira. Pedro de Llano era consciente da necesidade do coñecemento e análise da cultura material para, como lugar para situarnos nesa contradicción entre o localismo e o universalismo, sen asumir unha vontade imitativa desa tradición, senón, como digo, recoller ese espírito racional da arquitectura popular e esa dialéctica relación entre a forma e a función, que novamente é unha idea que nos levaría ao regionalismo crítico de Franco. Vou intentar ir un pouquinho máis rápido, que xa estamos chegando o tempo. É fermoso porque digamos, esta visión de Alejandro de Pedro de Llano é precisamente a partir do magisterio de Alejandro de la Sota, Alejandro de la Sota, que moitas veces vémolo como a ortodoxia da modernidade, cando en realidade é un arquitecto profundamente influído por esa arquitectura popular, ainda cando a arquitectura teña unha linguaxe tan moderna que sexa difícil ver a primeira vista eses influxos do popular. Todos estes diálogos, todas estas dicotomías que vemos no debate van ser tamén trasladadas a crítica, que intentará establecer termos operativos, en termos un pouco de definir as principais tendencias nas diferentes vías de expresión. Batellou xa nos 90, xa con moito tempo para ver un pouco cal foi a evolución dese panorama, dese período que se iniciaba a principios dos 70, e a que esa arquitectura estaba galega, contemporánea, estaba influída polo magisterio de tres arquitectos fundamentais, de Sisa, de Alejandro de la Sota e de Aldo Rossi. A vía de Sisa e digamos, a boa parte da Escola do Porto tamén será moitas veces entendida como unha terceira vía, entre esa dicotomía entre tradición, entre modernidade, e que Xan Casabella tamén definía como esa que Galicia compartía con ela, esa consciencia atlántica, tamén ese laconismo, de ese carácter híbrido tamén da arquitectura da Escola do Porto. E en paralelo tamén a todas estas polo menos aquí estamos movéndonos dentro do que ese debate entre modernidade e tradición, dentro do que o núcleo duro da arquitectura galega destes anos, pero logo sí tamén había experiencias que eran profundamente contestadas, profundamente criticadas, como esa arquitectura posmoderna, de signo clasicista, que tivo aquí o taller de arquitectura e urbanismo e a Vázquez Liñeiro como gran exponente, e que tamén tivo este proxecto nunca realizado, afortunadamente, de Bofil, de reforma da fachada marítima da cidade, onde ademais tamén vemos un pouco esa superioridade estética que Bofil confería o clasicismo e o mundo mediterráneo, e que ademais Vázquez Liñeiro tamén replicaba. Vázquez Liñeiro era moi consciente de que a Coruña era unha cidade atlántica, pero con un espírito mediterráneo. El vía no neoclásico como
gran exponente da arquitectura coruñesa e, por tanto, do seu espírito mediterráneo. Un pouco a contrapartida, non é absoluta ideolóxicamente do que dicían, por exemplo, Castelao ou os galeguistas históricos, non? Bueno, como digo, estas visións tamén van aparecer nesa paulatina, nesa crecente difusión da arquitectura galega nas revistas internacionais. Vai haber unha mirada moi atenta, por exemplo, como comentaba antes, das revistas vinculadas á arquitectura viva, e sempre con ese enfoque de unha arquitectura como moi enraizada no seu contexto cultural. E isto en moitas ocasións tamén derivará en outros, moitas veces en alusións, en textos onde se lle confire casi un concepto, un componente atávico, telúrico, a arquitectura galega. Víamos antes unha imaxe do cemiterio de Fisterra de San Portela, esa cuestión do fin do mundo, desa periferia brumosa e afastada, que moitas veces se ve, que moitas veces se ven as periferias desde o centro, con unha cultura milenaria, ás veces un pouco indefinida, traendo a colación cuestións xa superadas como o celtismo, e que tamén terán o seu eco neses grandes proxectos, nesas arquitecturas máis celebrativas, que probablemente estea máis en relación con ese campo do formalismo regresivo que se denunciaba desde o regionalismo crítico, que se relacionaba desde algúns arquitectos galegos, ese uso das formas regionais completamente banalizadas, mediatizadas, descontextualizando todos os elementos, todos eses elementos da cultura regional, para crear estes grandes artefactos, como este proxecto que gañou o concurso para ampliación do peirado transatlánticos en Vigo, que convocara daquela presidencia da autoridade portuaria, Gerardo Caballero, onde Jean Nouvel formula unha torre, aludindo a cultura milenaria un pouco difusa digamos, de Galiza, neste caso convenir, ou xa coa proposta do estudo holandés en URDV para o concurso da Casa de Historia aquí na Coruña, no caso de Erviña, que xa ten máis que ver co edificio como publicidade, unha cuestión que xa leva na teoría da arquitectura desde Venturi e Scott Brown, e que ao final supón tomar un dos emblemas esenciais da identidade dunha nación, o seu mapa, para crear unha forma destinada a vender aquí nun concurso. Mais nada, pola miña parte, gracias pola súa atención, quedo a disposición para que quixesen colocar alguna cuestión. Gracias. Bueno, pues si hai alguén quere facer alguna aportación, quere facer algún comentario, pois seguro que Santiago estará encantado de responderles. A mí pareceume moi interesante, desde logo, porque deixe unha visión panorámica, claro, moi comprimida, porque lógicamente para unha charla destas características non se pode en tan pouco tempo abarcar todo o que é o panorama arquitectónico de Galicia, incluso o máis reciente, porque aquí hai un gran esforzo de recopilar todo o material publicado, todo o material literario en torno ao que é a arquitectura de Galicia desde os anos 70. Claro, eu como, de certa maneira, vivín este momento, resultou moi interesante porque, efectivamente, deu lugar a cantidad de discusión, cantidad de debates, cantidad de interpretacións, todas elas moi valiosas e moi diferentes, porque, claro, entre as aportacións de Aldo Rossi
as aportacións de Álvaro Siza, pois hai unha grandísima diferencia, non? Son cousas que non son nada comparables, non? E depois está a práctica profesional dos arquitectos de Galicia, que non son excepcionales, sino que son da arquitectura máis doméstica, máis habitual, que, bueno, son cousas que normalmente non son tan significativas para que señan recollidas en publicacións específicas de arquitectura, non? Pero claro, tamén aí se está producindo unha renovación do proceso arquitectónico moi interesante, non? Claro, hoxe, por exemplo, estuvemos visitando, acordábame cando puxeche a diapositiva de Gómez Román, un grandísimo arquitecto, Gómez Román, unha persona moi vinculada con toda a tradición e toda a historia de Galicia, un home ademais comprometido pola súa militancia política. Pero claro, cando ves as propostas de Gómez Román de 1955 e ao lado deso ves os edificios, por exemplo, de Coder para a Barceloneta, ¿no? Ese edificio precioso que tamén puxeche unha imaxe, e dices, bueno, aquí que pasou, ¿no? Claro, pasou que Galicia estuvo moi aislada, sempre, históricamente sempre moi aislada. Hoxe en día seguramente menos, pero moi desvencellada do que era o proceso, a evolución do mundo da arquitectura. No mundo das artes eu creo que tamén, en parte, ¿no? Pero da arquitectura, que é inconcebible, porque claro, ter que esperar hasta o ano 75 para que empece a haber en Galicia un fermento, digamos, é unha cosa inexplicable, ¿no? Porque claro, eu estudiei en Barcelona e nos anos 60 o debate que tiñamos xa era unha cosa estratosférica comparada co que había aquí, ¿no? Entonces, o que decía, eu estaba vendo hoxe un edificio, unha vivienda unifamiliar prefabricada nun taller de Narón, un edificio, unha casa sencilla de 150 metros cuadrados, construída todo con estructura metálica en taller, montada en taller, transportada en camión e montada na obra. Decíame os operarios, dicen, no, isto montámonos un día, no camión, puxémoslo aquí, tiñamos feita as bases, a estructura, os muros, tal, montámoslo aquí. Claro, todo eso, esa reflexión ten moi pouco que ver co que nos pasou, co debate que tuvemos en Galicia en esos anos, ¿no? Entonces, bueno, eso fai pensar moito, fai meditar moito, dices, bueno, modernidade, tradición, onde estamos, ¿no? Onde chegamos? Claro, pues chegamos a un momento en que as cousas disparatáronse. Hoxe nin na escola de arquitectura nin ningún circuito cultural se fala deso, o sea, naide se lle ocurre discutir eso, preocuparse por eso, ¿no? Por eso que é moi valioso que tú te dedicaras todos estos anos a facer esa investigación de recopilar toda esa producción, digamos, intelectual, sobre todo intelectual, porque de eso estamos falando, ¿no? Unha producción intelectual que ten unha componente artística, evidentemente, pero que é todo un pensamento que se produce en Galicia en esos anos 70, que dá lugar a todo eso que nos acabas de escoller de presentar aquí, que me resultou particularmente moi interesante, ¿no? Bueno, eu abrí un debate por si acaso alguna persona quería decir algo máis ou comentar alguna cousa máis, pero que isto, ainda que parezca que non, ainda que eu dixera que non está presente hoxe no debate, eu creo que si o está. Entón eu, ademais do que acabo de decir, queríaxe propoñer que esta charla que acabas de dar, esta conferencia, que non la enviaras para publicar na revista da Academia. A Academia publica unha revista, bueno,
anual ou bianual, porque ahora levábamos 5 anos sin publicarse, creo que se chama Brente, a ver se si podemos facilitar ahora o número da revista, o último número, que tamén sería interesante recoller todas toda esta inversión intelectual que nos posa que quede recollido en algún lugar aparte da publicación da tua tesis, ¿no? Señores, anímense. Señores, anímense a decir algo que este señor ten ganas de contestar. Bueno. Aquí ten que pegar a seta da sala xa. Sí, é unha pena que a audiencia fuera tan escasa, pero, bueno, de todas maneras, lo importante é que se pronuncia esto, se diga esto, se pense esto, que todo eso, si se pode pasar a la revista, pues creo que sería muy interesante. Bueno, porque hai que facer historia. Hai que facer historia, efectivamente. Ao fin e ao cabo eres un historiador, claro. William Curtis, sobre a historia da arquitectura, sempre tiña esa contradicción de se pode facer historia nun período tan recente. Pero, bueno, eu creo que isto xa está suficientemente. Bueno, é que evidentemente para poder facer. Foi un momento da historia de Galicia, da arquitectura en particular, intenso, é moi interesante. Que eso hoxe en día non existe. Non existe porque estamos noutras circunstancias. Pero ese momento forma parte da historia e está ben, é importante que se recolle e que se divulgue. Pues moitas gracias por parte nosa de rechazarlo. Sí. Non sabía de que son lego no tema, o problema cheguei tarde, por un atasco, pero de que era a historia de que a figura de Albalaz, que papel xoga en todo isto? Sí, Non sei se o dixecho ao principio, chegou tarde, perdón. Sí, a verdade, pero agora que dis, non foi algo, mira que hai veces, hai días que falo moito de Albalaz, ao final, un pouco improvisado, sempre... É como aquí, estamos... Sí, no, bueno, a ver, desde logo fui o primeiro decano do colexio, bueno, ele saiu decano do colexio de León e de Asturias, presentouse Perdón, antes de subir, que sabe estar preguntarlle se Albalaz pudo ser ou foi innovador, o sea, eso que falabas ti, Sí, sin duda. Que papel xoga é? Sin duda. Bueno, seguramente non... O mellor merecía un pouco máis de referencias a... En Galicia acostumbramos a ver tamén esa dicotomía que realmente existía no fútbol entre o Deportivo e o Celta, e tamén, non sei, casualmente, porque non ten ninguna outra explicación, pois existía entre a arquitectura de Vigo e a arquitectura da Coruña. A arquitectura de Vigo históricamente é apasionante, na arquitectura incluso do racionalismo e do movimento moderno, sempre foi moi apreciada por os arquitectos, ¿no? Os arquitectos por todos os arquitectos, os da Coruña, os de Vigo, os de Madrid, Barcelona, como referente deste movimento moderno, pois sempre apareceu unhas fotos de José Barbó, un arquitecto destacadísimo que todos sempre valoramos e apreciamos muitísimo, mentras que na Coruña había outro referente con unha arquitectura tamén rompedora e novedosa, que era a de Albalaz, non? Moi diferentes unha da outra, evidentemente, non? Sería interesante analizar, decir, bueno, pues que unha e outra, tal. Pero sí, había esa dicotomía. Barbó en Vigo, Albalaz na Coruña. E así foi. Albalaz foi un referente, ten obras moi destacadas, que non hai duda de que son un dos primeiros arquitectos que despois da guerra recupera a tradición moderna do movimento moderno, que se chama movimento moderno en Galicia, ¿no? O mismo que Albalá, que Barbo fai eso en Vigo, ¿no? Entonces sempre foi para nosotros, foron eses dous referentes, digamos, interesantes, ¿no? que son puntales a partir dos que se estructura e se monta un
novo movimiento arquitectónico, non? Albalá, además como presidente, o primeiro presidente do Colexio de Arquitectos, e Barbó como segundo tamén presidente do Colexio de Arquitectos. Bueno, pues aí están esos dous referentes que non hai de duda de que tuveron unha gran importancia para a evolución da arquitectura moderna. Bueno, outro día falaremos deso seguramente, pero cando che dixen antes isto do islacionismo de Galicia, que non pasou igual en Portugal. Non foi igual en Portugal. O Portugal enseguida se integrou nos procesos de modernización arquitectónica, non? Aí, pois, hai unha vehiculización diferente, porque sempre houve moi boa arquitectura moderna. Bueno, moderna é antigua, non solamente moderna en Portugal, non? Pero sempre Portugal integrouse rapidamente, non sufreu, claro, non tuvo unha guerra como a nós, non? Eso seguramente tamén influye, porque claro, aquí os ganadores da guerra despreciaban a arquitectura, o sea, non apreciaban en absoluto nada do que representaba o movimento moderno, ao contrario, perseguían, non? Perseguían como fixeron en Alemania os nazis, non? Dicir, non, todo isto é basura, isto non nos interesa. Nosotros eliminaron eso, non solamente na arquitectura, sino nos diferentes movimientos artísticos, na pintura, todo eso, non? En Portugal eso non pasou, entonces, pues, bueno, tamén les gustou, o sea, quer dicir, teñen tamén a mesma arquitectura dese clasicismo, non se ve moi monumental, non propio dos régimes totalitarios, non? Pero, bueno, sí que hai unha apertura, creo que tamén porque había unha dinámica moi de escola, con Carlos Ramos. Sí, pero antes de Porto, porque hoy hubo un momento renovador moi interesante en Portugal. Estamos nos alargando moito e temos que pechar, pero en Portugal os arquitectos fixeron un traballo coral de recopilación do que era a arquitectura tradicional. Estuveron recorrendo do Portugal, fixeron unhas publicacións fantásticas. Sí, que era a regional portuguesa, pero e que ademais iso que era unha cousa promocionada polos régimes. Sí. O que quería o réxime de Salazar era un pouco crear como unha recompilación que servise para afirmar a existencia dunha casa portuguesa, non? Sí. Digamos, o ideal de casa portuguesa, non? E a conclusión que chegaban moitos dos arquitectos que participaron no inquérito era que non existían únicas casas portuguesas, non existían tantas casas portuguesas como rexións. Pero yo tiro por la culata. Sí, e notábase un pouco que Salazar non acaba de estar contento con iso, non? E que para os arquitectos ao final foi unha descoberta bestial, non? Sobre todo para logo aplicarla na arquitectura de. Bueno, pues se non hai ninguna intervención máis, vamos a rematar aquí. Moitas gracias por a asistencia a esta. Ai, perdón. No,